Moi boas a todas e a todos, benvidos e benvidas unha semana máis a Debate no Eirado. A parada de hoxe, Tordoia. E como ben podedes ver, os convidados de hoxe son ben valentes, porque aquí nin medo a choiva, nin ao frío. Vou volos presentar. Aquí á miña dereita, Andrea, Darío e á miña esquerda, Martín. Pero falta alguén. Por onde andará Alejandro? Aí vou! Veña, apura que comezamos. Agora sí, tras a entrada espectacular de Alejandro, xa estamos todos. Así que, como sempre, o primeiro é coñecer un chisquiño máis este concello. Na vertente dereita do río Tambre, pertencente á comarca de Ordes e dividida en 10 parroquias, atopamos a parada de hoxe, Tordoia. Esta vila conserva vestixios dos seus primeiros poboadores. Un exemplo é este lugar onde estamos, o Dolmen de Cabaleiros, que incluso foi nomeado Monumento Histórico Artístico no ano 75. Tamén podemos destacar esta área de Pedra Longa. A súa pedra principal ten forma de menir e debo dicir que recolle unha morea de lendas. Se algo podemos destacar deste concello son as súas fermosas paisaxes e áreas naturais, como é esta aceña de Estevo, onde ademais temos que dicir que conta cun complexo hidráulico senlleiro na zona para moer cereais e que aínda está en uso. E non podía quedar sen visitar este lugar idóneo para os deportistas. A Vía Verde Compostela Tambre Lengüelle ao seu paso por Tordoia. Como vedes, este concello ofrécenos moitísimo, pero aínda nos queda moito por descubrir. Queredes coñecer aos nosos convidados de hoxe? Despois de ver a fermosura que agocha este concello, é hora de poñer o primeiro tema sobre a mesa, o deporte, que ademais é parte fundamental das nosas vidas. E aquí, entre os nosos convidados, temos varios deportistas. Andrea, comezas ti porque ademais ves que a túa camisola ensinando de onde ves, non? Exactamente, viño representando a este de Tordoia, que é o equipo de fútbol no que xogo. Ademais, bueno, houve un tempo que fixen baile galego e ademais, pois de vez en cando fago cross funcional. Así me gusta. Dicindo que o baile galego tamén é deporte porque só as que o facemos sabemos o que suamos. E se tedes un profesor como o que nós tiñamos, verdad? Tamén. Ainda se soaba máis, non? Sí. Darío, contanos ti a que deporte faz? Pois eu xogo fútbol desde moi pequeno, a verdad, e xogo aquí ao lado nun concello veciño, no Dubra. Rivalidade entre vos, puxastes vos ao lado, non sei eu, Nada mal nos levamos. Non nos levamos mal. E por esta banda, a ver, Alejandro, contame, que relación tes ti co deporte? Eu directamente, actualmente, ningunha. A miña parexa é a profesora de Pilates aquí no Concello de Tordoia, leva xa 3 anos, creo, e aquí no Concello hai un montón de actividades así de deporte, de funcionalidade, zumba, pilates, etc. Estamos servidos, non? Sí. Martín, contanos, ti deportista profesional? Si, eu levo-me dedicando ao deporte, bueno, empecé hai 17 anos con atletismo e despois compaginei con halterofilia durante 2 anos e os últimos 10 anos xa só halterofilia, a alto nivel. Comentaban os teus compañeros que ti eras pioneiro nesta vila no tema da halterofilia. A ver, contanos, como foi iso? Si, cando dei o cambio de atletismo para halterofilia, bueno, por circunstancias tuve que ir á Coruña a poder entrenar ali, a poder aprender o deporte. Despois, co paso do tempo, cando dei o cambio, montamos un ginasio pequeno na casa, con unha tarima e unhas barras, e aí estamos, dándolle aquí en Tordoia. E vos credes que o deporte serve para fomentar esa cohesión social entre os máis novos? Ti, bueno, de primeira man non lo podes contar, non? Si, a ver,
Ao final o deporte une xente de todas as edades. Mira, dou clase en varios sitios e teño xente desde 18, 17 anos hasta 75, máis ou menos. Alejandro, ti estás de acordo co teu compañeiro? Pensas que é importante? Sí, ao final é un motivo para relacionarse e falar. Un deporte común é un motivo de amistad. Tamén sirve para facer esa vida social que todos precisamos, non? E, señor, sobre todo, cando és neno, os rapaces que empezan en deportes colectivos e así, axúdalle moito a relacionarse. Andrea, de acordo cos Sí, teus compañeros? bueno, totalmente de acordo, depende, porque eu creo que depende de se vas ti solo, que pois en función do extrovertido que poidas chegar a ser ti, ou se vas en grupo, porque se vas en grupo, ao final, bueno, se tes un entrenador ou tal, e faz unha actividade de forma colectiva, sí que che vai axudar máis a facer un grupo. Entón, tamén puntualizamos que axuda, pois sí, a facer máis vida social e incluso ás persoas que non son tan extrovertidas, non? Sí. E aquí en Tordoia contades coas infraestructuras necesarias para realizar ese deporte? Eu creo que infraestructuras sí, pero mal aproveitadas, podría dicir eu. A ver, contanos por qué. A ver, eu creo que pois o Concello sí que conta pois con instalacións para facer distintos tipos de deporte. Ao final temos unha piscina municipal, temos o pabellón municipal, temos dous campos de fútbol, pero claro, a mí non me sirve de nada, por exemplo, ter unha piscina que solamente abre en verán. É verdad que non está adaptada, pois no inverno irías e con xelarías, te sabes. Entón eu creo que habría que adoptar algunha medida pois para poder aproveitalas totalmente, senón non nos sirve de nada ter algún tipo de instalación que non lle pode sacar proveito. Non, certo é que non, Darío, ti Sí, todo de concordas? acordo. Ao final, o Concello centrase en 2, 3 deportes e non dá para máis. É un Concello moi pequeno tamén. Martín, ti que fuches, pois eso, pioneiro, estás de acordo cos teus compañeros que as infraestructuras igual non son necesarias? Por exemplo, no meu caso, necesito moi pouco material. Realmente necesito un espacio llano, unha barra e uns discos. Entonces, eso no gimnasio sí que o teño, entonces tampouco teño como esas carencias que podría ter noutro deporte. Alejandro, a túa parella tampouco precisa de demasiado material, non? Bueno, o necesario para pilates, cintas, aros, pelotas, pero nese caso ela dime que sí que conta con todo. Tema infraestructura, refírome, Sí. ben, non? Sí. Entón, igual temos que puntualizar tamén nos deportes que precisan de material ou dun espazo, Sí. diferencialos daqueles que non, non? Sí. Pensades que aquí no rural a calidade de vida é diferente á das cidades? Sí, claro. Pero Sí. para mellor, para peor, contade Para máis. mellor, a mí encanta vivir nunha aldea. Gustame moito. Por a qué? verdad. A ver, defende moi. Porque tes como a tua independencia, non... É eso, o sea, se queres salir á calle e non ver a nadie, non ves a nadie. Nunha ciudad sempre bates con xente, é moito máis agobiante, ou a aldea... Se teño que vivir nun sitio, vivo na aldea. E Andrea, ti que faz deporte, notarías esa diferencia entre a cidade e o rural? A ver, depende do deporte que fagas, eu creo, refiarme. No meu caso, pois eu creo que non, no meu caso. Eu creo que depende do deporte, porque refiarme aquí ao final hai deportes que non vas poder facer, estilo, eu que sei, tenis, baloncesto, tal, xa tens que desplazarte sí ou sí, ou á comarca veciña ou a unha cidade. É certo que para eses deportes igual contamos con menos vantaxes, pero para outros a calidade do aire, os espazos cos que contamos aquí no rural son unha vantaxe, ou non, Alejandro? Sí, hombre, todo aquí é unha vantaxe ao final. A tranquilidade, prácticamente todo o mundo vive en casas, a ver, hai pisos tamén, pero é moita menos xente que vive en pisos que en casa. Ao final o teu xardín, a túa tal, é a túa tranquilidade para facer o que queiras. Ti notas esa diferenza? Sí, eu viví os dous extremos, eu vivir no centro de Madrid, a vivir aquí, ali entrenando e competindo, aquí igual. Ali estaba becado con a beca do Estado. E ali sí que tes como moito máis estrés, ter máis facilidades en canto a encontrar fisioterapeutas, médicos, psicólogos, nutricionistas, eso todo tes un montón. Aquí igual non tes tanta oferta nese sentido, pero non é como ir á horta e ter a comida no plato ao momento. Entón, a nivel de inflamacións nas articulacións, aquí vamos, moitísimo mellor, recuperas mellor, dormes mellor, non hai tanto alboroto, menos estrés, vamos, Ao final a calidade de vida, Sí. exacto, non se pode comparar, non?
Falabasme da horta. Alejandro, ti decíasme que ti non facías deporte, pero sendo gandeiro, digo eu que algo sudas, non? Pero iso é máis traballo que deporte. Bueno, tamén é verdad. Non fai falta logo facer deporte cando traballas nun traballo como o teu, non? Sí. Pois isto vai me servir para pasar ao seguinte dos bloques, que é o emprendemento. Eu penso que aquí en Tordoia, como en moitas vilas rurais, hai moita xente nova que emprende. Entre nós temos a varios. Alejandro, xa que estábamos contigo, contanos que faz. Pois eu teño unha pequena gandeiría aquí en Tordoia, en Castenda, para ser concretos, que xa me ven de familia. Eu, cando acabei de estudiar eso, tiña as ideas moi claras, fixen o ciclo formativo de produción agropecuaria e continuei co ciclo superior de ganadería, asistencia e sanidade animal, porque eu, a miña intención foi sempre dedicarme a isto. Eu creo que nacín que as ideas moi claras do meu futuro. E nada, teño aí unha pequena explotación familiar, con 130 animaliños. Pequena, menos mal que é pequena. É pequena, comparado con as macrogranxas de por aquí por la beira, é pequena, sí. E dende pequeno me dis que tiñas pois ese sentimento de querer traballar no campo. Sí. Eu, ao final, criei-me nas rodillas de meu abuelo ao volante do trator, como suele decir. E aí temos o tractor. Sí. Había que traer tamén ao debate. Sí. Pois é eso en concreto, no que eu empecéi. Pois que bonito isto que me dis. Bueno, e Darío, ti tamén eres emprendedor, non? Sí, señor, empecé, teño bar desde fai casi un ano. Eu estudiei informática, pero a vida vai te levando por uns sitios, e traballei en órdenes, en Laracha, e ao final, pois, decidín emprender por mí. E non houbo medos ao Sí, o emprender aquí primeiro, nunha cando vila? emprendes algo, sobre todo nunha aldea, sempre tes medo. Pero, hai que darlle para diante, mas son moi novo e era o momento. Porque con que oportunidades de emprendemento credes que conta esta vila, Andrea? Aí metesme nun apuro, porque Ti non te sabría animarías a dicer. emprender? Eu non, pero porque tería medo de fracasar. Ese medo creo que vai ser. Xa, pero eu son unha churimicas da vida, entón... Pois non te vexo de chorimicas no campo xogando ao fútbol, eh? No, aí non. Bueno, Andrea, medo hai, pero o certo é que aquí houbo persoas que non tiveron ningún tipo de medo e chegaron a triunfar incluso a nivel internacional, porque hai industrias aquí pois con moita potencia. Antes de continuar falando deste tema, imos escoitar que opinan os vosos veciños. Dar ese primeiro paso para emprender sempre é complicado, e se iso lle sumas ser novo e vivir no rural, pode que máis, ou non. Imos comprobalo. E os novos son os de facer os negocios, agora os vellos que vamos facer. E vostede cree que os máis novos se animan a emprender, a facer negocios? Bueno, é que normalmente o que algo quere, algo lle custa. E ten que intentar, se non é de unha forma, é de outra. Algo de negocio tendrá que a facer. E aquí en Tordoia hai oportunidade para quen queira montar? Sempre hai algo, pero bueno, aquí faltanos moito, vamos atrasados. Aquí o principal é a agricultura. E na agricultura o primeiro que había que termos era a concentración parcelaria. E usted anima a xente nova logo a que monte negocio aquí ou non? Ai, sí, eso é bo para todo. De todos os sitios, de todos os pueblos teñen que ter algo. Se non hai negocios, non hai nada, entonces abandonaríase todo. Si animas a la gente joven que monte aquí negocios. Sí, como hace falta. Nós tuvemos toda a vida bar. Toda a vida aí na Vía Verde. En Orgullos Tordoia, onde temos o bar pegado á Vía Verde. E cree que aquí en Tordoia hai oportunidade para montar negocios? Vexo dificilismo. E animaría a xente a que montase? Bueno, pois mira, en vez de estar por aí rascando no lombo, eu penso que sí. Eu digo-lhe que collían un choio, mira, vouche dicir unha cosa, o meu pai dicía que toda a persona que sabía o que ganaba nunca rico chega. Eu animo a que traballen. Conozco moita xente xoven, pero non conozco ninguén que... Bueno, bar, ninguén máis, non conozco ninguén máis. E usted cree que hai oportunidade aquí en zonas rurais? En zonas rurales non, nin en Tordoia nin en ningún lado. E por qué? Por que non hai? Non animaría os máis novos a que emprendesen A que queden, para... sí, deberían, pero necesitan moitas axudas. Se non vai ser moi difícil. Crees que hai oportunidades neste concello para emprender? Eu penso que sí. Que lle dirías á xente nova para que comece? Home, que o intenten,
que pouco a pouco sempre se conseguiu o que se quere. Pois xa escoitastes aos vosos veciños, hai un pouquiño de todo, incluso algún home de 90 anos que vos invita a emprender, como Genaro. A ver, Darío, ti foches un deses emprendedores, que se che pasaba pola cabeza antes de facelo, eses medos? Era o medo a, como dixo antes Andrea, a fracasar, pero xa non a fracasar, sino a que non che funcione ben e ti ao final invirtes e son, bueno, é o riesgo que podes correr. Pero, bueno, eu xa che digo, abrín o bar, fai un ano, chamase o Dolmen, está aquí ao lado. Convidados todos Sí, aí. señor, a tomar algo cando queirades. Perfecto. E a ver, falademe agora da importancia do sector primario e sector servizos aquí nesta vida. Quen comeza? A ver, non vos peleades. Aquí Alejandro, Aquí venga. teu non falaste. Ven, ti tes un negocio. A ver, en canto ao sector primario, que é do que eu máis podo falar, eu creo que contamos cunha zona estupenda para aproveitalo. Mellor clima e mellor terreno que aquí non o imos a topar así a carreira. E despois, a cantidade de servicios que necesitamos é impresionante, porque a gandería precisa de electricistas, precisa de fontaneiros. Move un montón de ferreterías, ao final movemos un montón de sector servicios. E credes que ese sector servizos está coberto no Concello, Martín? Eu creo que sí, ao final aquí tes de todo prácticamente. Calquera, hai un montón de autónomos e de xente que se dedica a ese sector que che pode dar unha solución rápida. E vou vos facer unha pregunta directa. Cales son eses obstáculos ou eses retos que os emprendedores teñen que, bueno, que se teñen que enfrontar a eles ao comezo? Darío, ti de primeira man o tes que saber. Pois o primeiro, a falta de axudas, que sí que tes algunhas axudas que che veñen moi ben, pero sempre teñen unha doble cara, entón tes que ter moito cuidado. E a falta de información tamén. Andrea, ti pode ser que por estes retos teñas ese medo a emprender? Eu é que non emprendería na vida. A mí que me contrata outra persona e andando a problemas solucións, eu práctica, refiérome. Vamos, ti ves moitos retos aí, non? Claro, refiérome, que ao mellor vai moi ben, a dixo, mira, estou satisfeita de haber emprendido, pero como non o quero saber, mellor... Pero mira, vamos a intentar convencer, porque hai retos, pero tamén hai beneficios, non? Que unha persoa moza emprenda no rural ten que ter os seus beneficios. A ver, ocórrese vos algún? Traballar para o mismo xa é un. Ter os teus horarios, Sí, señor, márcalos ti. tes libertad, A ver, únicamente os horarios, pero aínda así... pero ao final sabes que todo o que produces, todo o que faz é para ti. Sí, señor, e falo a túa maneira tamén. Non dependes de que alguén che diga, mira, tens que facer isto, isto e isto. Ti faz a según... Eu tería medo de non chegar a poder pagarlle ao meu traballador e esas cousas, entonces eu digo, no. Sabes, o sea... Pero bueno, aquí Curarme en ves, salud, eu ves quero curarme en salud. que calidad de vida, e punto. E que iniciativas se vos ocorren que se poderían levar a cabo aquí nesta zona? Vamos a dar ideas a Andrea, a ver. E algún arjardos para min, que igual a quero facer, sabes? Non revelamos aquí os segredos. Pero así ideas, por como é esta zona, que se vos ocurriría a ti? Bares, non? Sí, só que tamén hai un montón. Aquí hai un montón. Hai moitísimos. É verdade que son todos de xente maior xa, a maioría, e esa xente vai ir jubilando. E ao final, sobre todo os gandeiros, gustalle moito o bar tamén. Entonces, tamén axuda, sí, señor. Pero iso que estabas comentando ti, precisa ser relevo xeracional, porque ao final aquí a xente é certo que hai un envellecemento importante e necesítase ese relevo, non? En distintos negocios. A ver, con que máis negocios? Turismo rural. Turismo rural? Sí. E por fomentar o deporte tamén cousas de monte. Ainda que sea senderismo, bici, carreiras... Deportes de motor polo monte tamén aquí tes moitísimo sitio para podelo facer. Un montón, préstase moito. E sería unha forma tamén de loitar contra esa despoboación, porque sería un señor. chamamento para as persoas, ou non? Claro. E moitísima xente por aquí, ten motos, quads e todo de monte e non se fai nada para eles. Todo o contrario. Pois pareceme unha moi boa idea. E agora, falaba eu da despoboación, e vou vos a falar tamén pois, dunha cousa que vai a menos, que é a lingua galega. Non sei se viste recentemente unha nova, onde os datos, pois a verdade, non estaban moi a favor da nosa lingua. Era a primeira vez na historia que o castelán supera o galego no número de falantes aquí nesta nosa comunidade e, sobre todo, as cifras son bastante preocupantes no que se refire aos máis pequeniños, non? Somente unha minoría
fala en galego. Aquí tedes un moi bo exemplo dese resgardo da tradición, que quero lembrar esa parroquia de Anxeriz que conta cunhas pandereteiras xa maiores, pero con moita experiencia, que incluso se nos remontamos ao ano 2020, o ano da pandemia, fixeron a súa propia versión do Resistirei, fan numerosos eventos como foliadas ou así, onde resgardan a tradición e, por suposto, a nosa lingua. Vou vos preguntar, como vedes a día de hoxe a situación do galego? Eu creo que cada vez vai a peor. Creo que, bueno, xa polos estereotipos, refierme, ti ves a unha persona falando galego, eu, por exemplo, a min dame igual, porque eu falo galego, non son capaz de falar castelán, pero creo que a xente de fora, cando nos ve falar galego, pola noso tipo de entonación, debes parecer, entre comillas, pois estilo que ou non temos estudos, ou que somos uns catetos, ou cosas así, entonces creo que tamén ven polos estereotipos que temos. Sí, porque é certo que aínda hai moitos estereotipos que non se erradicaron, que non debería habelos actualmente, pero segue sabendo, relacionase máis con zonas do rural, que non é nada mal, eu estou moi orgullosa de ser do rural, pero sí que é certo que se vincula, non? Sí, eu, haberá, 2 semanas ou así, fun a Betanzos, e, un chico díxome se lle podía falar castellano, pediume, podo che pedir un favor? Eu, sí. E dixenlle, a ver que me vas pedir, claro, non o conocía de nada, e preguntoume se lle podía falar en castellano, e eu entonces dixenlle, por qué? A súa resposta foi porque non lle gustaba o galego. En Betanzos. En Betanzos, ele é de Coruña, pero dame igual, refiérome, é Galicia. Sí, por eso, obviamente. Entón, a miña resposta foi, pois non, eu se teño que falar castelán ou outro idioma, vai a ser porque non me entendes, non porque non che guste, sabes? Que non che guste é o teu problema, non é o meu. É que é unha mágoa que os propios galegos teñamos que loitar contra os estereotipos que teñen os propios galegos, sabes, que o peor é que ven de nós. Ti vives esta situación? Sí, en Galicia creo que é a única comunidade autónoma con un idioma así que se ten vergonza del. A ver, aquí en Tordoia o chico non pasa, porque é unha aldea pequena e todos falan. Eu creo que non conozo a nadie de aquí fale castellano, a nadie. Pero sí que fora de aquí pasa moito. No teu día a día, ti tes un bar, crees que para os negocios é unha vantaxe ou unha desvantaxe? A ver, tens que falar os 2 idiomas, obviamente, pero aquí todo o mundo me fala gallego ao final, entonces... Non notas unha diferenza, vamos. É por aquí, vos notades este descenso da lingua no vosso día a día? Eu, personalmente, no meu día a día, non. Eu, a min, comerciales, inspectores, leiteiros, todo, a min, do momento, fálame todos en galego, podo contar co dedo dunha man a xente que ven ali ou venderme ou atenderme que fale castellano. Martín, ti notas... Eu sí que o vexo máis xente que fala máis castellano, porque vexo moito en Santiago, en Coruña ou noutros distintos puntos de Galicia onde compito, cerca de cidades ou en cidades, que sí que é xente que fala moito máis castellano, aínda que xente da nosa edad ahora mismo quizás está dando o cambio a falar máis galego, cousa que me chamaba a atención, porque toda a vida falaba en castelán e agora de repente galego, é unha boa cousa. E decíasme que ti dabas de clase a xente de diferentes cidades. Ves esa diferenza do emprego da lingua vinculada ás cidades? A xente maior, ou rondando de 50 para arriba, a maioría, comigo polo menos, falan galego. E despois xa a xente máis nova sí que moita máis fala castelán, pero bueno, máis ou menos, E pensades que a despoboación, esa perda de habitantes nas zonas rurais, sobre todo, afecta a perda da lingua tamén, Darío? Sí, claro que afecta, porque ao final na aldea, se todo o mundo fala gallego, ti falas gallego, se vas a unha cidade, falan todos castellano, adaptaste, falas castellano. E pensades que igual esta problemática é porque quen estaba resguardando a lingua eran os nosos maiores? Sí e non, porque os nosos avós si son os que che falan galego, pero teus pais tamén poden falarche galego ou castelán. Entonces, claro, depende de... O sea, por moito que os teus avós marchen, hai xeracións que siguen atrás. Entonces,
E que ao final é como unha herdanza, non? Que lle temos que inculcar aos máis pequenos. Vos pensades que está vinculada coa despoboación tamén? Eu creo que non. Que non? Non. Eu creo que o que quere falar galego vai seguir falando galego, e o que se lle antoxa falar castellano vai falar castellano, e pode dar voltas queiras que vai ser así sempre. Ao final, se nos criamos aquí, todos sabemos falar galego. Non nos gustará? Pode ser. Ora que sabemos falalo, sí. A que vinculades logo esa perda do galego? Alejandro, dis que non há despoboación, pero que crees que pode ser a causa? Non sei, tal vez un pouco o stand, non, cultural, o ser máis chulo falando castellano. Non, mesmo a pensar que non tes salidas. Que non vas ter as mesmas salidas laborables, cando realmente deberías ter as mesmas. Eu penso que fundamentalmente é eso. Entón, sí que pensades que hai estigmas relacionados co uso do galego. Tedes ese medo? A veces igual ir a algún posto de traballo tedes o medo de empregar o galego por medo a que vos rexeiten? Eu non. Eu tampouco. Por aquí? Pero pensades que sí co hai noutras persoas? Seguro. Sí? Entón iso é algo co que aínda debemos A ver, ao final loitar, hai que non? presumir de onde ves. É que a mellor maneira que a lingua, non? Pero moita xente ten medo a falar castellano tamén polo acento e por... entonces moita así. Eu tamén me atopei con moita xente que me di bueno, eu falo galego, pero un galego mal falado. O que dicías ti, de que en cada zona falase dunha forma distinta, non? Pensades que ese tamén é un medo? Moita xente igual non fala o galego por medo a falalo mal? Eu creo que non, porque tampouco lle tens que dar importancia. Ao final non estás lendo un libro onde tens que ler o sea, o que pon aí exactamente, sabes? Ademais, hai unha frase que di que o único galego mal falado é o que non se fala, non? Eu creo que iso é unha frase que se debería, pois, viralizar, polo menos. Que solucións lle dades a esta perda do galego? Que accións credes que se poden levar a cabo para... Bueno, teño clarísimo, que volvo a Xabarín Club. Tal cual. Quedades todos do clube? Hombre. Non, pero miraba a ver se estaban na foto. Os cumpleanos. Os cumpleanos, sí. Bueno, máis accións, hai máis iniciativas. Que se vos ocorre? Como podemos loitar contra isto? Pois Usalo, na escola xa. falalo. É na escola. Na escola. Claro, poñer algunha asignatura en gallego, supoño que algunha xa hai, fai moito que non vou á escola, pero algunha xa hai, pero poñer máis incluso. Libros en gallego e todo eso. Andrea, que máis iniciativas? Que se nos ocorre? Xa desde cada casa, refiérome, cada pai, o sea, meus pais, miña nai é de fora, é dominicana, sempre, o sea, ela entende o galego, pero non me fala galego, eu falolle galego, nunca me verás falarlle castellano, entonces creo que de cada un na súa casa tamén ten que traballar eso. Alejandro, de acordo? Sí. Eu, como dixen antes, eu creo que eso ven de inculcalo uns aos outros, de pais a fillos, de fillos a netos e sucesivamente. Todos de acordo logo con que hai que empezar dende os máis pequenos? Sería esa a acción, non? É fomentalo eso a todos os niveles, desde publicidade, películas, series, non sei, todo o que se poida apostar desde aquí para enseñalo fora. Porque vos vou facer unha pregunta, nós que somos mozos e mozas novas. Consumides contidos en galego nas vosas redes sociais ou en outros medios? Nas redes sociales un pouco máis, e despois películas e eso, non? Non, películas Entonces, deso non. por que credes que é iso? Pola falta de material ou... Eu penso que sí. Sí. Igual pola falta da aposta dunha cinematográfica ou algo deso polo galego. Igual que Netflix ves películas en castellano, películas en inglés, películas no idioma que queiras, pero eu nunca me topei con ningún en galego. Credes que terían saída? Sí, eu, por exemplo, agora xo non porque non o botan tanto, pero hasta hai pouco ainda volví a ver libros de familia na galega. Sí, era a miña serie da infancia. Eu seguía vendo, refiérome, entonces eu creo que se houbera algunha serie, algunha película máis en galego, sí que se optaría por ver a ver como é ese contido. Ao final salida así, pero é focalizado, só ten salida en Galicia, entonces pois entendo que non compense. Bueno, só en Galicia, pero é certo que hai moitos outros lugares cos que sí que nos entendemos coa nosa mesma lingua, non? Entón, igual sí que tería máis saídas das que nós mesmos pensamos. Pode ser. Por eso, para comunicarte con brasileiro, con portugués, tes unha facilidade tremenda. Sí.
Pois entón o único que fai falta é xente sen medo que se atreva a facer este tipo de contidos. E a verdade, voume con moi bo sabor de boca, vexo que aquí defendedes moito o galego, sodes emprendedores, deportistas, e penso que sodes unha xente maravillosa e que aquí en Tortoia sodes todos, polo menos os que vos coñezo, así de maravillosos. Así que só me queda darvos as grazas. E Alejandro, é horas de darlle de comer as vacas, non? Sí. Que, lévanos no trator? Sí. Pois veña, un biquiño. Vamos. Vamos.